Cando se di o nome de Xacarandaina, todos pensamos no baile e na música tradicional, que foi realmente a raíz de todo o que viría despois. Porque a carón daquel primeiro grupo, do ano 78, naceu a asociación na que comezaron a ofrecerse outro tipo de actividades que cos anos foron ampliándose cada vez máis. Por iso, hoxe en día, a Asociación Xuvenil Xacarandaina ofrécelle todo un mundo de posibilidades aos seus 2000 socios. Aquí poden facer encaixe de bolillos, pintar ao óleo, debuxar, facer pilates, tocar o clarinete, xogar ao xadrez ou aprender a transformar refugallos en xoguetes. Hai clases para todo e para toda a familia. De feito, é frecuente que fillos, pais e avós cheguen xuntos. E ollo, porque hai casos que coinciden ata na mesma clase. En total, máis de 700 socios que asisten a actividades diversas. O encargado de coordinalo todo é Javier, con dedicación exclusiva polo menos ata que naza Xaquín, o seu fillo, que por suposto xa ten o carnet de socio de Xaca preparado. Javier, unha asociación de nivel porque tendes hasta merchandising, Temos un pouco de todo ahora xa. Que monada de tazas, de camisetas. Isto empezou pouco a pouco e foronse sacando cada vez máis artigos e aí están. E véndese ben, véndese ben. Sí, sobre todo as camisetas. As camisetas gustan moito. Ah, bueno, pues nada, canto custan? Pois 8 euros. Pois despois negociamos. Baratiñas, baratiñas. Empecé, o sea, de alumno, vindo a clases de baile, despois pasei o grupo, tamén estou de profe, de baile dos pequenos, pasei polas xuntas directivas, fixen un poquinho de todo xa por aquí. Que che dá Xaca? Que non che deron en outro sitio? Que me dá cariño, teño un amor especial a isto. Xaca é a miña vida, eu levo aquí toda a vida. Coñecen a miña muller aquí, todos os meus amigos son de Xaca. Isto é como unha familia.